Despois da súa aprobación en pleno a finais do pasado ano, entra en vigor a nova ordenanza de circulación, coa que o equipo de goberno pretende regular a mobilidade en todo o termo municipal, así como tamén as zonas de estacionamento. Entre outras cuestións, a normativa regulará as zonas azuis e as zonas de carga e descarga. Unha serie de estacionamientos, ben chamadas zonas azul, son estacionamientos gratuitos, pero donde é obligatorio que os vehículos teñan movimento, dicir, no que non pode un vehículo estar estacionado nesas zonas durante todo o día, non? A ordenanza de circulación contempla outras cousas máis, como pode ser a regulación das cargas e descargas, bueno, por exemplo, que un vehículo non pode estar estacionado no mesmo lugar máis de sete días, pero, bueno, si é verdade que o importante nesta é a zona azul, que era o que queríamos poñer en marcha para fomentar o que é, sobre todo, o comercio e a hostelería, non? O control destas zonas realizarase mediante un vehículo dotado cun sistema OCR, que xeolocaliza os coches estacionados e o tempo. Nestes primeiros meses farase a xeito de concienciación para o seu correcto uso, e pasado un tempo xa acarreará a sanción correspondente. E o que vai a facer a Policía Local é informar a aqueles vehículos que estén infringindo, pois advertindo de que están infringindo están en contra da norma, non? Para iso temos estes boletíns informativos, o cal lle menciona que vostede está incumprindo as normas de tráfico, por favor aparque correctamente, gracias. Durante un tempo estaremos informados e chegado o momento, cando vexamos que xa a población está o suficientemente informada, pois naturalmente empezaremos a sancionar. Coa entrada en vigor desta ordenanza, o que se busca é darlle preferencia ao peón sobre o vehículo, mellorando a súa seguridade, racionalizando o uso de modos de transporte cun uso non sostible, apostando pola promoción de medios alternativos xunto coa mobilidade a pé, como poden ser a bicicleta ou o transporte público.